a miña experiencia pode ser considerar moi gratificante, non? Porque outra chega así a cultura, son moitas obras, pero ao mesmo tempo pois todas enriquecen, non? Porque ainda que sexan obras peores ou de menos calidade, pois axudan, non? Crean ese punto de inflexión hacia a obra gañadora. Eu penso que en xeral todas as que se presentan xa son importantes polo feito de presentarse a un premio tan importante, non, como premios xerais, pero foi unha experiencia desde logo boísima e que me encantaría repetir outra vez máis. Sí, dentro de das tres gañadoras, bueno, a gañadora xa sabemos que é unha historia do Wolframio, por tanto é unha novela histórica que tamén ten pois un pouco de novela de amor, non, realista da vida cotiá. Pero a segunda novela semigañadora, digamos, que recomendamos para a publicación, ten é unha novela moi diferente no que é dentro do ámbito da literatura galega, porque é unha novela de que se pode considerar de humor. Non adianto máis porque, bueno, pode ser publicada, non? Ainda tampouco sabemos o autor, pero si sí, foron novelas moi diferentes. Basicamente o que máis me gustou foi que na obra interveñan moitísimos personaxes. Todos eles, absolutamente todos, desde o máis secundario ata o totalmente principal, non, que é a protagonista, son todos personaxes redondos. Incluso a nai da protagonista, que está morta, pois comeza sendo unha muller idealizada e acaba sendo máis humana. Entón, todos os personaxes son totalmente redondos e comezan dunha maneira diferente e acaban desde unha perspectiva totalmente oposta. Pago finca pen este inverno tan longo. Quero esquecer o teu respirar morno. Soño comencer noite xa teño abondo. Cargo meu pincel, busco acordo teu.